43, 42, 41, 40. 39, 38. Eso esta. Boca na túa. 199, 98, 97, 96, 95. Veña, adjudicada a Evangelina Tola. Un aplauso, Chancolí, de Cocoa. Os compañeiros de Málaga están empeñados en salvar parte do seu patrimonio dos astilleiros Nereo, amenazados de destrucción. Gracias, Josefa! A Confederación Ibérica pola Cultura Marítima e Tradicional está a facer unha importante laboura pola conservación de todo o patrimonio ao longo das nosas costas.
logo son castigados no inferno ou no ceo ou no purgatorio, son castigados. Os xudeos non son castigados nunca, porque consideran que o castigo é vivir en este mundo. Se din iso os xudeos, imaginade que dirán os palestinos. Separación, mete o río no medio que se meterá eu no. A la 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 la. Bailador, bailadoreño, bailador, bailadoreño, para ser bo bailador e has de bailar a modiño. A la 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 la. Metín o pé nunha bota, metín o pé nunha bota, abraceime nunha bella pensando que era unha moza. A la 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 la. Deixame que levo presa, que vou abrir unha poza, que a teño encharcada no corazón dunha moza. Vale.
temps, ça risque, mais le froid déterminé et forcément on se pose la question. C'est le but ensuite. Que participen y cooperen museos. Porque creo que si no se anclan, gracias a sus proporciones
que rescatamos desde a cultura marítima toda aquela presencia, en moitos casos anónima e moi descoñecida, moi pouco visualizada do que as mulleres representan no mundo do mar. Que recoñezamos o valor da cultura galega en femenino, que moitas veces é esquecido. Esta revista é boa mostra dele. Cambadas. Cambados. La Peña Rosa. Ah, arriba de la